Eu son Andrea Maceiras, son autora de literatura infantil e xuvenil. Este libro é Que me pare o corazón se te esquezo, a miña novela gañadora do Premio Raíña Lupa 2021. A historia fala de redes sociais e de retos virais. Todo comeza cando Blue Shiva, unha recoñecida influencer, decide facer o seu reto máis arriscado, que consiste en subir ao 10º andar dun edificio inacabado, atravesar o edificio dunha beira a outra cos ollos vendados. Se o consegue, vai converterse na deusa dos retos virais, pero Nordestal, que é unha cidade moi parecida á cidade da Coruña, é unha cidade moi ventosa. E unha racha de vento fai que perda pé e que caia ao abismo. Pois a miña primeira recomendación é Analfabeta, que é unha obra de Éric Asmorís, ilustrada por Dani Padrón e publicada pola Editorial Xerais. É un álbum ilustrado no que se pon de relevo, sobre todo, a maxia dos libros, o poder da literatura e a importancia que as palabras teñen nas nosas vidas. A segunda recomendación é Como escorrentar un lobo, que é unha obra de Antonio Manuel Fraga. Nesta historia, Antonio Manuel Fraga lévanos á Polonia de 1944 e sitúanos ante un personaxe real, Noncia, que dá refuxio a dous nenos xudeus. Para escorrentar o medo destes nenos, o que fai é contarlles unha historia do seu pasado, dos seus tempos de nova, que é unha historia na que a fantasía e as lendas teñen un papel fundamental e nos mergullan nun universo máxico. E a terceira recomendación é A caixiña dos rancores, de Héctor Cajaraville, publicada por Editorial Xerais. É unha historia que se define na súa cuberta, que é unha cuberta de Antonio Seijas, na que aparecen os personaxes principais. Un mozo adolescente que atropela coa súa moto a unha muller anciá e que ten que facerlle servizos un pouco en compensación por ese atropelo. E a partir de aí se establece unha historia de vidas cruzadas que vai desenvolvendo os segredos do pasado destes personaxes e que chega un pouco a cambiar o curso da súa existencia. Eu creo que hai tres experiencias fundamentais na vida, que son ler, escribir e viaxar. E que as tres se parecen porque as tres, de alguna maneira, amplían o noso pensamento e serven para abrir máis o noso horizonte. Así que eu recomendaría ler, sobre todo, precisamente para que o horizonte estea cada vez máis lonxe.